No programa de hoxe imos falar dun animal que leva convivindo cos seres humanos dende hai milenios. Un animal de moita tradición en Galicia. Un animal doméstico que curiosamente non se lle pon nome. Ou si, os tempos cambian. Eu teño que cazar moitas palabras, pero a Krilin, se entendese, non lle había gustar moito o programa de hoxe. Non si, bonitiño? Hoxe viaxamos ata Taboada para coñecer a raza de porco galego por excelencia. Unha raza que ia camiño da extinción, pero que se está recuperando grazas ao esforzo de xente ilusionada como a Santiago. Iremos logo a Talalín para aprendermos palabras de cando o porco lle chega ao San Martiño. E logo a Boullosa, ao sur de Ourense. Celia prepararános un bo cocido. A ver se levamos algo á boca, porque hai días que de tanto mirar roxen as tripas. E como o noso país é moi variado, viaxamos a Gudiña por ver que lle comen ao porco por alá. É que os galegos somos larpeiros e, ademais, do porco sei que se aproveita todo, non si? Estaba pensando eu que un animal tan noso, de tanta tradición, tería que ter unha historia. Vou ver se te topa algún parente galego. Marrao, cocho, Chino, recho, corrindo, porco, bácoro, leitón, Marrán, chino, quiro. rancho. Os porcos recién nacidos son bacoriños. Marrán ten ben nombres. Santiago, que é o porco celta? Pois o porco celta é a única raza autóctona que hai en Galicia de porcino. E máis é un gran tesouro que temos nosos galegos, porque xa non só polo seu valor genético, senón pola calidade que ten, que é casi comparable co ibérico. E quedan moitos? Pois a día de hoxe en Asoporcel, que é a Asociación de Criadores de Porco Celta, temos ensaos sobre 3.000, 4.000 porcos. E por que foron desaparecendo? Pois o porco celta foi desaparecendo porque é unha raza de menor rendemento. Que significa iso de raza de menor rendemento? Pois non é que eles non cheguen a cadar un tamaño importante. O menor rendemento é que van crecendo máis a modo estes quinos. Eso implica que cando empezaron as razas industriais a meterse nas granxas, pois eran porcos que ao dar menos un rendemento pois se deixaron un pouco de usar. E os porcos celtas que características morfolóxicas teñen? Basicamente son que é un porco adaptado a andar. É un porco, como vedes, máis ben estilizado, alto, ten as patas para o tamaño que ten máis alargadas. As razas industriais teñen, digamos, como a grupa, como o cu, digamos, en dúas caixas, non? Teñen máis cantidad de carne, entón eso dá un xamón máis redondo, máis grande. En cambio, este porco pois é un pouco máis similar ao ibérico, que é un xamón máis estreito, máis alargado, en forma de violín, entón é o que dá ao ser máis estreito ese xamón cura mellor. Despois, como vedes, é bastante peludo, e despois unha cousa que o distingue moito é a cabeza, non? Ten a orella caída hacia adiante, a punta da orella chegalle o fuciño, o perfil da cabeza é convexo, e bueno, pois, sobre todo é un animal moi rústico, é unha raza antigua, e entón, pois, vamos, é un bicho que, como vedes, está adaptado totalmente ao medio, non? E antes pareceume ver un que non tiña rabo. Sí, bueno, eso pasa cando son, chamámoslle rabelos, cando son pequenos que mordense eles o rabo e lles cae por cauterización, acaban cortando a sangre e pum, e lles acaba caendo. Tamén algún lle falta un cacho de orella porque tamén lle apapan os outros de pequenos, mordense moito. tiquiri, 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 taina, o que non come non ten barrigaina, tiquiri, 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 tiña, o que non come non ten barringuilla. Oi, non, barriguiña, repito. Tiquiri, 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 taina, o que non come non ten barrigaina. Tiquiri, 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 tiña, o que non come non ten barriguiña. Ai la lelo, ai la lalo, yeah! E como viven estes porcos? Pois como vedes, como xabarís casi, eles viven completamente o que é o aire libre, fan coviñas na terra e
como niños gigantes de páxaros, pero tamaño porco, e durmen así deitados debaixo un carballo, un pouco como o instinto deles lles dita, non? Que comen? Pois é iso, castaña, millo, cando hai, en de verao, pulpa de mazá, tamén dunha sidrería que hai en Chantada, bueno, un pouco... E despois tamén o que collen na finca, o sea, cando de verao hai erva, pois facen a erva como as vacas, as silvas, os toxos, os centos, pero botolles tamén unha ración base de pienso, por aquelo de que o pienso está equilibrado, para que non lles falte ninguna vitamina. E canto pode chegar a pesar un porco celta? Nosotros os matamos con 130, 140 vivos, para que non a cana en torno a 100. Pero realmente xa temos casos de porcos que chegan a 300 kilos. Por exemplo, o caso dos berracos, o animal que se chega a cadar máis peso sempre o macho enteiro logo. Que significa iso de macho enteiro? Pois o macho enteiro, digamos que é o berraco o que faría semental, non? O macho que cubre as femias, vamos. Porque os que van para o matadeiro, pois, por desgracia para eles, pois, cápanse, non? De pequenos. Porco ven do latín porcus, aínda que é probable que tamén recibise o mesmo nome aquí antes da chegada dos romanos, a xulgar polas inscripcións en lingua galaico-lusitana, a lingua falada no occidente da península antes da chegada do latín. Como a palabra porco se cargou de connotacións negativas, nalgúnas áreas galegas empregan outra denominación para referirse a este animal. Por exemplo, cocho, no norte de Lugo. Ademais do porco doméstico, aplícase este mesmo nome ao xabaril, coñecido tamén como porco bravo. Do porco gustame todo. O que máis me gusta quizás, A orella, e o rabo. As frevas. quizás sea a cachucha dos chorizos. Xamón, e os chourizos. Xamón e o lacón, tamén vai dar así. A falda, Mais o lacón. o cacheiro sobre todo. O rabo moito. Carai, xamón. A uña. Barbada. Ai, o xamón está moi rico, O hueso da soá. O touciño. A uña. Pero todo en por si todo. Home, pois depende, se na matanza o raxo. Todo, pero non podo comer. E como non acordarse, falando do porco celta, da tradicional matanza. Para iso desplaceime a Talalín, onde unha familia preparaba todo, dende ben cediño para o sacrificio do animal. Bueno, Celso, como vai a cousa? Como lle chamamos a isto que estamos facendo? Chamuscar. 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 E para que se queima? Queimas para sacarlle o pelo. Para quitarlle o pelo. Que te deixa o momento, como se di, duro. E para poderlo cortar mañá, pois despois se enfría. E logo despois lavamos. Ponemos un cepillo de cerrados de piso e fregamos ben con agua e deixamos limpecito. E eu dunha vez en portugués, ao que eu acabou de fregar a cada dixo, nunca tan limpo te viches, amigo. E como é o proceso de matar o porco? Que se fai primeiro? Primeiro, sangralo, Sangralo? matalo. Matalo? Ahora- Primeiro matalo. Sí, matalo. Bueno, pero mete un tiro de sangre. Entonces, pois, ponse para queimalo, hai que ter cuidado non queimalo, chamuscar nada máis, e logo despois, colgamos. Mañá, poñémolo en despiece. Non despiece, sácase o raxo todo que chamamos a frega, un pouco de grasa, picas a máquina, métese, despois hai unha embutidora, que meten as mulleres a tripa nel, un embudo, e logo temos a máquina que carga o contrapeso que leva, e xa vai a facer para fazer os chourizos. E con que se queima? En carqueixa do monte. E por qué? O mesmo serían unhas carpazas ou unhas lustas, esta é máis... Bueno, é estilo do todavía. A matanza do porco é un ritual de longa tradición. Unha vez ao ano, despois do San Martiño, en épocas de frío, as familias facían a mata que os abastecería de carne o resto do ano. Como se chama eso que está facendo? Está sacando as uñas. Chamámoslle nós descalzado. Descalzalo. Descalzado, sí. E no despece como se parte? Colgámoslo ali, temos ali o diferencial para colgar. Logo despois baixámoslo para a mesa e hai que estar un para ter... para sujetar de un lado e o outro corto. Sí, a primeiro que facemos é a cabeza. E logo despois féndose. Antigamente cortábanse os xamóns, facíanse ben feitos, porque iban para o mercado, sabes? Claro. Pero agora non va. Logo despois de mañá, por exemplo, pois xa se corta a cabeza
E empezamos a fazer os despieces. O lacón, a panceta, o chamón e todo isto. Que ten no nariz? Ese é un allo, Un allo, é para que é? para descongelar as meixas. Outro me tiña un pedazo de cebola no sitio do zangadeiro. Ai, si, eso xa teño visto. Nelly, as mulleres tamén teñen moito traballo, non? Pois a mata dos porcos, Sí. sí. Sí, é moito traballo. Nelly, de que fan co sangue? Co sangre fanse filloas. E eu botei un pouco as morcillas tamén. E como se prepara o sangue? E remexino para que non se calle, porque se non callas. E agora está remexida non se calla, hai que telo en sitio fresco. E despois as morcillas, como as cousas preparadas das morcillas, que xa as teño preparadas, e boteselle así un pouquinho para que lle poña color. E as filloas xa sabes que as filloas boteselle huevos, leite, agua, e despois boteselle un pouco de azúcar, cando están feitas están moi ricas. A palabra filloa vén do latín foliola, un diminutivo de folia, folla, pois a filloa é fina como unha folla. Dependendo da zona de Galicia, chámaselle tamén a filló, filló, filloga ou fillota e outras variantes. Tamén existen as formas freixó, feixó e fereixó, aínda que fan referencia a unha especie de filloa máis gorda. Nalgúnas zonas do país teñen palabras distintas para distinguir as filloas de sangue e as filloas de leite e fariña. Entón isto foi o que quedou do porco. E foi que dou o que se chama encanar. E logo onde vai o que falta? O que falta está ali na pía a enfriar na agua. É lavalo, ben lavado. A barbada, que é a papada baixo do pescozo, e agora están abrindo ao largo, para sacar a grasa, único, e tripas, e fígado, e queda limpo. E como se conserva esa carne? Hai que meter agora ao sal, para que quede de fresca, e se metes no congelador, por exemplo. Entón hoxe do porco que se come? Pois, querendo, podemos comer fígado. A mí gusta, pero non vamos comer hoxe. Mañá se cadra ou pasado, tal vez que o comamos. E mañá, pois, faz uns bistés de raxo, do xamón, do que se queira. E o día da matanza, para min, era unha festa grande. Un pote de fígado, que facía a miña nai un pote de ferro, e despois un outro de patacas. E como lle chamaban a ese todo? Bueno, a figadeira. Comer a figadeira. Ela guarda comer a figadeira. Ela matou o teu irmão. E onde hai porco morto nunca hai fame. Ahora as matanzas non son como eran antes, non? Moi diferentes. Moi diferentes. Nós, por exemplo, aquí que éramos eu tiño moitas tías aquí no mesmo pueblo, estábamos, claro, estaban os meus papás tamén, e entonces era a única festa no ano que nos podíamos xuntar tíos, sobriños, todos, netos e toda a familia, porque nas outras festas, cando viño o día 9, era festa de todos, todos tiñamos festa. Viño San Vicente, iden. E entonces, claro, o día da matanza era un gran día. Claro, nós tamén, como a miña mamá eran moitos irmãos, tantos primos, todos nos xuntábamos aquel día. Sí, cando facían as morcillas á noite, non sabes que as mulleres ibas ao rigueiro, e logo viñas e preparabas aquilo, e á noite viña a atar, e embutir, e facer... Sí. E as filloas que estaban 3 mulleres ali co aquel fume, que había un fume tremendo. E agora a xente nova xa pouca queda, que queira... Alicia e Esther son de Pincelo, en Chantada. Dicen que os marraos que van ao matadeiro. Sí. Non nos queren cuidar. A matanza faise en varias xornadas. Xeralmente o primeiro día é o sacrificio, o segundo pártese a carne e na terceira xornada énchense os chourizos. Nelly, de logo que está facendo? Desenfiando as tripas, quitándolle a grasa, e máis desenfiándoas para lavalas. Hai que escamalas despois, así que estean lavadas. Hai que lle quitar ainda unha escama, depois hai que lle poñer un pouco de sal, así que están todas ben preparadiñas, lavadas. E despois hai que metelas en auga fresca para encher os chourizos. Como se fan os vos chourizos? Poñelo o raxo, hai que cortalo, quitalo con unha máquina, e despois poñelo nese recipiente que temos aí. Esas cousas é para poñelo. Hai que botarlle sal, allo, agua e un bo pimiento dulce e pimiento picante. E despois a auga que lle paga falta e removela 2 veces ao día, removela ben para que estea mellor. E despois que bote 48 horas así como eso, despois facer os chouritos, fanse de carne e fanse un de cebola, que
que a nós gustan moito tamén. Así que as carnes que non é tan boa, fan sur de cebola. Despois, sí, hai que secar, ponelos a secar, colgados así, no tímollo fumeiro. O fumeiro? Sí, despois así, dentro de 15 días ou así, xa valen pa... Despois ter fame para comelos. No, eso. Pois sí. E ademais dos chourizos, que máis cousas fan? Estas tripas gordas, sí, son para fazer mortillas. As mortillas, sí, fanse con cebola, con arroz. Hai que preparar ben as cousas. Uvas pasas, azúcar. E iso non leva nada de carne de porco. Leva só as tripas. Que non mata o porquiño nin lacón nin touciño. Polo San Simón, proba o viño e o porco polo San Martiño. O torno chegar é porco a cebar. Día de porco marrado, seguro que sí. Ao chegar ao San Martiño matas o porco e debes o viño, e as castañas asadas. Do porco gustan estos andares. De cada porquiño chegou ao San Martiño. Logo de ver como se fai unha mata tradicional, marchei a Agudiña para falar cun profesional do coitelo. Ali quedara con Francisco, carniceiro, que me ia recomendar o mellorciño do porco e que me ensinou todo o que se pode facer coa súa carne. Hola, Francisco, que tal? Mira, quería facer un cocido, que lle podemos botar? Pois en principio podemos botar un poquinho de tenreira, e despois, pois, hai que lle botar algo de curado, de porco? De porco. E que tes por aquí, non? Pois, mira, aquí temos o bandullo, este é o estómago marrao, está recheo con osos e con cachos de costela, o botelo tamén. O botelo? Eso é. Este como se chama? Eso chama guigureiro. Eso é o cebo, a tripa cega do marrao, leva o mesmo recheo co outro. E como se fai? Bueno, pois iso hai que adobalo con un pimento, picante dulce, sal, e embutido, claro. E logo curalo, o fumo que vai. Pois temos a androlla, que ven a ser máis ou menos o mesmo, só o que leva, bueno, isto leva costela máis que nada. Pois temos aí que o ceboleiro, leva carne magra e cebola, se chama ceboleiro. E despois está isto, estos son as cachuchas, as cabezas, os lacós, todo iso. E tamén temos a panceta curada, isto tamén é posible. Este é un chourizo salpicón, se lle chama. Este é un chourizo, vai aquí porque se deixa mellor. É o propio É o propio do cocido. Este é unha morcilla de sangre. Isto leva carne magra e leva o sangre tamén do marrao. Pois mira, vou levar unha androia e vou levar uns chourizos. Moi ben. Non, dúas androias, ponme dúas androias. Dúas androias. E 4 chourizos. Así. Vale. A androlla e o botelo son embutidos de osos e carne, entre outros ingredientes. O primeiro feito coa tripa gorda do porco e o segundo co estómago. A elaboración varía segundo a súa procedencia. O pegureiro é unha especie de chourizo gordo. Na actualidade son embutidos característicos de zonas fronteirizas de Galicia con Zamora, León e Asturias. A palabra pegureiro, que tamén significa pastor, deriva do latín pecus, gando, rabaño. Xa fixemos a mata. E xa temos a mellor carne do mellor porco. E agora que nos queda? Un bo cocido. E para iso viñamos a Baltar, á provincia de Ourense, para facelo. O lombo, Samuasao, Pegureiro, os rixóns, a zordo, A filareira, e as filloas non se fan. o botelo, A carrillada, o caldo, a rechada, o churrasco, la con congrelos, Os chourizos de cebola, as filloas de sangre, raso, os rixóns, o cotelo, o cochifrito, a morcilla. Roxóns prensaos. Non pode haber recuncho en Galicia onde se faga a mata e non se faga un bo cocido. E nós non íamos perder a oportunidade. E digo eu, que levará un bo cocido? Celia, que lle botamos á pota? Pois botamos un lacón, unha cachucha, un peito, orella, rabos, uña, lengua, soá, chourizos e tamén se pode botar terneras. Soá, que é a soá? A soá é o espiñazo do porco. E estes son os rabos, a punta do rabo que é o que determina a soá. E despois a lengua, a uña, as orellas e o demais. Agora vou lle botar os grelos que é hora de cocelos. Quero lo botar tú, se te atreves. A
A ver. Uns greliños. Unhas greliñas. Pero estes son grelos ou que son? De momento son navizas, despois de aí sai o grelo. Podeslle botar grelos que eu usei hoxe, podelo facer con verdura blanca, ca berza asa de cántaro, ou con repolo, ou berza da huerta. Podes facer cas 4 maneiras. O que pasa é que a xente prefiere o grelo e a berza blanca. Os chourizos son de 3 clases. Este é o chourizo gordo, que lle chamamos chourizo do inverno. Leva unha carne que lle chaman abochada, do porco, leva o corazón, e despois botaselle un pouco de nabo e un pouco de cabazo. Por que lle chamamos de inverno a estes? Porque suelen comerse máis ben no inverno. Por que enchen máis? Porque de brao poñense un pouco rancios. E este é do mesmo couso que solo cometido na tripa delgada. Chamanlle lengüitas. E estes son os de carne, de toda a vida. E estes outros, por metíanos nunhas sacas ou nunhas cestas para que lle entrara o aire, para que se lle conservaran por brao. Iso é todo o que leva o cocido. Curiosamente a palabra verán ou brán, ou brau como se di no centro e no oriente de Galicia, significaba inicialmente tempo de primavera, pois era un derivado da palabra latina ver veris, primavera. Ata o século XV considerábanse 5 estacións: o outono, o inverno, a primavera, que era o inicio desa estación como indica o prefixo prima, o verán, que era o tempo entre o final da primavera e o verán, e o estío. Logo a palabra verán foi sustituindo a estío, e este quedou como un sinónimo culto, e primavera pasou a denominar toda a estación. E Celia, o cocido faise igual en todos os sitios? Eu penso que cada un terá a súa maneira de facelo. A miña maneira de facelo é esta. E canto tardamos en facer un cocido? Como unhas 3 horas, máis ou menos, porque fai falta que a carne se coza. Ben, ben cocidinho. Estou vendo que cocen as cousas por separado. Sí. Sí, para que non se mezclen sabores. Cozo o garbanzo, primeiro vou botando o lacón, vou botando o peito e a cachola, que son o que máis se tarda en cocer. Como lle chamades? Cachola ou cachucha. E despois aquí cozo os chourizos aquí dentro da verdura para que lle dí sabor. E isto, añadimoslle agora aquí a carne que xa teño cocida, lume e a esperar a comelo. Celia, isto cheira que recende, O cocido non vai quedar nada, pero que auga que facemos? Aproveitase con caldo, con a sopa. E no suposto caso, que non creo que sea así, que quede algo de cocido, que facemos con el? Unhas fabas, unhas lentejas, un cocido de repolo tamén. Roupa vella, non sei que non solemos fer a roupa vella, pero eu si sei, hai moitos sitios que si. Está claro que do porco aproveitase todo, Hasta os andares. Pois xa temos o cocido preparado, e agora o que toca é comelo. Exacto. Exactamente. Comelo e disfrutar. Cando que irades, pasamos ao comedor. Pois imos comelo. Pois venga. Chia. Enchenta. Comedela. Lupanda. Farta. Barrigada. Narpadela. Ser de bodega. Enchenta. Atacar ya comida. Panzada. Enchedela. E a ser de bodente. A ti non te come ninguén, pequerrechiño. Que coman porco celta. Que aproveiten os roxós, os riles, o raxo, que fagan chouritos de cebola ou dos de sempre, e que compren androias na carnicería e que fagan un bo cocido cos vos grelos. Ainda que claro, a un bo cocido ninguén se pode negar. Un animal ao que curiosamente merda.